Son Carmela e teño 82 anos. 102, Carmela. 102, perdonado. Mío, que xa non chego aos 103. Carmela, foches ir xustamente polo peor sitio para salir das verzas. Cheguei ao país. Aquí estou, cheguei ao país. Eu vim aquí para seguir a Carmela, porque como podedes comprobar, é un espírito libre. Non veñen, Carmela. Ai, agora non veño. Non ves que teño medo... O da cámara, non? Claro. Luís, vas ter que salir de aí, eh? A ver, Dorinda, que andamos por aquí paseando. Eu son Dorinda e teño 90 anos. Como se foramos irmás. Eu a máis ela, Como era Carmela de pequena? Carmela de pequeniña era ben feita como é agora. E fui sempre na mãe. Mellorou como o viño, non? Si, como a viña na Ribeiro. Bueno, pois haberá que ir a andar, non? Cantos kilómetros andades? Ai, pa, hoxe canta moito. Agora canta moito sol, Eu che vou... Imos máis tarde, muller, esperamos. Ahora lareamos con Dorinda, xa está. Dorinda, que hai velotinas, deixa de darlle. Ves que hai 3 aí. Mira que grande. Non lle des a velotina? Carmela, dille algo, manda nela que eres a maior. Eu, nesta non mando. Que lle piquen, Eh? que lle piquen, por meter o fociño aí. No. Ángel, son como dúas niñas pequenas. Sí, sempre se levaron ben. Bueno, eu son o fillo de Carmela e teño 56 anos. Dime moito, seres ben afortunado, podes estar ben orgulloso. E é certo, Cobramos por hora. E canto cobras cada hora? Canto cobras por? Pois agora non contei ainda. Se a levamos a ela tamén nos vas cobrar? Tanto non. Ah, vale, ela vai máis barato. A contratación falo contigo daquela, para levar ela para o plató. Alá. Ai, terás que falar, que non vai de calquera maneira, Chegamos a acordo, veña, ala. Vesi, chegamos a acordo, Dorinda? Vou para aí. Debaixo da oliveira nin chove nin vai orballo. Rapazas has de ser miña non me dira máis traballo. E eu non vos dou máis traballo, ala. Se veño deixalos vir, se veño deixalos vir. Non fixeron mal a nadie, veñan pois a divertir. E xa está, ala. Veña, vamos facer a comida que non salimos de aquí, rapaza.